Ben, pois, moi boa tarde a todas e todos, señor presidente da Academia Galega, prezada Marilar, académicas e académicos. Eu quixera agradecer en primeiro lugar moito este convite. Probablemente non tivera que ser eu quen estivese hoxe aquí, pero a verdade é que me fixo tanto e moito ben recibilo que aceptei nun arrebato de vaidade xa ahora. E agora creo que xa é demasiado tarde para volverse atrás e non acompañar hoxe aquí o noso querido Paco Martín. O italiano Gianni Rodari, que é o autor de Contos por teléfono e da gramática da fantasía, dixo nunha ocasión que a mellor porta de entrada para que unha nena ou un neno ingresase na literatura infantil e juvenil non era unha porta, senón que era unha fiestra. Maurice Sendak, nun conto maravilloso que se chama Onde viven os monstros, fixo que o seu protagonista, Max, entrase por unha fiestra para conectar eses dous mundos da fantasía e da realidade. Eu, esta tarde, se mo permitides, ademais de actuarvos, vou usar unha porta de entrada, unha fórmula de entrada, unha fiestra, que lle escoitei ao noso querido amigo e compañeiro, o meu director en luces, o Manuel Rivas, que falaba dun alcalde, dun rexedor, que un día nun mitin dixo dentro alto do palco, dixo a xente, antes de hablar vou dicir unas palabras. Entón comezou que a min sempre o conto porque me parece unha gran fórmula de entrada tamén para esta tarde, porque, como sabedes, o personaxe do rexedor, do Alberte Aira Sabelaira, é un personaxe importante en das cousas do Ramón Lamote, que entre outras cousas que contén tamén a súa propia visión da política. De feito, eu relendo estes días das cousas de Ramón Lamote, que o traio tal como estaba xa hai anos que o teño na miña casa, pero é logo o libro que estaba cando eu era neno nos andeis da miña habitación. Veuseme á cabeza relendo estes días o libro outro rexedor, o rexedor da Golada, que nunha intervención magistral dun pleno díxolle o líder da oposición todo soliviantado, díxolle: ti estásme chamando a min monólogo. Responde se lle estás chamando monólogo sí ou non ao alcalde da Golada. E eu creo que este rexedor merecería polo menos un marmoluvio deses que tanto se cotizan na obra do libro que nos ocupa, do Paco Martín. E xa que estamos, propoñer ya a RAC unha quinta acepción para monólogo, ben como insulto ou ben como mono de despois. Ben, así que se a epistemoloxía está clara, eu sei que agora estamos no exordio, isto seino por un dos meus mestres, Kiko Cadaval, que hai cousa dun mes, nos camerinos do Gustavo Freire, deunos unha lección improvisada ao Carlos Blanco e a min, antes dunha actuación, sobre as distintas partes do discurso clásico e o exordio, aínda que vos poida soar que sei exiliado de Ordes, como lle soaría ao Gonzalo Navaza nesa maravilla que é o elucidario, é esa parte onde o interveniente pretende expoñer o propósito da súa intervención hoxe aquí e animar e captar a atención das ouvintes. O meu propósito hoxe aquí, contra o comúnmente aceptado, é demostrar que non foi un escritor chamado Paco Martín que engargallou un personaxe literario chamado Ramón Lamote, senón que foi un personaxe chamado Ramón Lamote que engargallou un escritor chamado Paco Martín. Eu sei que isto pode provocar certa controversia entre as aquí presentes, pero gustaríame que me permitades que me explique. Eu coñecín tres primeiras veces o Paco Martín. Hai cousa de 3 semanas nunha homenaxe ao Darío Xoán Cabana, que tivo lugar aquí en Lugo, pola Muralla, co motivo da reedición da Fraga Amurallada. Eu contei que nunha ocasión hai anos ia eu aí por aquí abaixo, por diante do Círculo das Artes, en dirección ao Concello, e ali ao lonxo, á altura da estatua do Ángel Fole, había dúas figuras, unha a cada lado, e unha terceira que estaba de costas a él, que logo souben que era o fotógrafo Xurxo Lobato. E entón o Darío, ao verme, dixo yo ao Paco: conoces a este meu parente, o Lois?
xa vai escribindo algo. E dixo, bueno, eu dixenlle, claro, dixenlle ao Paco, ademais, Paco, é que ti fuches mestre noso no Luis Pimentel, na Piringalla. Entón o Paco quedouseme así mirando e dixo, ai, ó, e logo todo o que che aprendín na escola non che valeu para máis nesta vida que para ser escritor. Bueno, botamos unha gargallada, despois tamén nos tirou unha foto aquel día, o Xurxo Lobato nos soportais do Concello, os tres. Pero antes, eu coñecino outras dúas veces antes. E eu aquí vi unha misteriosa correspondencia nesa resposta entre o Lamote do libro e o escritor que deu engargallar chamado Paco Martín, porque ao igual que no libro, onde o Lamote é un pasaxeiro en tránsito, onde non parece haber avance, onde non hai, digamos, unha secuencia temporal moi marcada, porque este libro está máis, móvese máis na ambigüidade onírica dos soños, digamos que o Lamote é o xeito do Barleby de Melville, alguén que está a expensas do mundo, alguén que preferiría non facelo. El Lamote argallou, eu creo, un escritor o seu pesar, porén o Paco escribiu moito e ben. Eu vexo tamén que hai unha certa indolencia descrida no seu carácter e nos seus actos e posúe un espírito fuxidío e esquivo, pero cando ten a posibilidade de incidir no mundo, ou igual que o Lamote, a través da fantasía e imaginación, entonces todo vira en entusiasmo e entón brilla. Eu creo que eso é o que Lamote, eses trazos outorgallos o Paco Martín. Vou dar outro argumento de peso, que é a psicoloxía do Lamote, non? Que creo que tamén é similar á do escritor que argallou. O Lamote é resignado co procurador. O Lamote é paciente coa señora que non o deixa pasar na escaleira. O Lamote fica atónito e perplexo co perruqueiro e mantén a curiosidade constante polo mundo que o rodea, a capacidade de asombro diante dese mundo cotián e aparentemente anódino. Tamén é feliz co reparante na casa o Lamote. No mundo real, o igual que no libro, sabemos do humor do Paco Martín, entre outras cousas. Eu escoitei o David Otero en algunha ocasión que contoume que logo dunha reunión mantida na Coruña, logo de discutir con compañeiras e compañeiros moitas horas, dixo Paco, bueno, voume, marcho para Galicia. Estaba na Coruña. Bueno, pode ser que este escepticismo humorístico do Paco teña que ver tamén con isto tamén nos lo contou o David, non? Con aquel policía municipal motorizado que lle viu a matrícula do coche ao Paco, iban os dous buscando o desvío para chegar a destino, e quedouselle así mirando e díxolle, mire usted, que isto non é Lugo, Pero as outras dúas primeiras veces que coñecín o Paco foi moito antes, aló na infancia. E perdoade este lapsus temporal que non é tal, porque antes de coñecelo a él, coñecín o seu irmán, José Luis, o director da escola. O que pasa é que é certo que non intimamos moito, porque nós ainda non estábamos familiarizando daquela coas nocións da xerarquía e a autoridade. Bueno, queríamos evitar visitas inoportunas ao despacho por descoñecemento dos protocolos da institución educativa. E unha vez estábamos con él, co José Luis, na aula de informática, e de súpeto vime expulsado fora dela. Eu creo que foi un dos primeiros escritos. Sabedes que a transgresión está moi presente nos primeiros escritos e nas primeiras búsquedas no dicionario, cando és neno. Entón escribira todo orgulloso un pequeno escrito breve na pantalla, puxen este ordenador é listo de carallo. Pero máis listo era o director que estaba detrás miña. Entón, ali fora da aula, cando me explicaba das inconveniencias do texto, apareceu o Paco e díxome, sabes quen é este? É o fillo da Carmen. Eu mirei, no? E vin o Paco Martín e dixo, sabes quen é este? Este é Paco Martín, escribe como a ti. E esa foi, digamos, a primeira vez que coñecín o escritor que argallou o Lamote. O pouco dese encontro, eu lín este libro. Este libro é unha quinta edición do ano 87,
calculo que o limpo lo ano 89, no ano 87 saíra tamén Aire nos dentes de Agustín Fernández Paz, e un pouco antes deberamos ler tamén por aquel entón O misterio das badaladas de Xavier do Campo. Velaí están entón tres pezas deso que un amigo como Manolo definiu a xeración Lamote, Xavier do Campo, Agustín Fernández Paz, e, por suposto, Paco Martín e Fina Casal de Rei, xeración que tamén pasaron a integrar, entre outras e outros, Elena Villar Janeiro, Antón Cortizas, Antonio Reigosa ou Concha Blanco. Nas palabras do Manolo, os tres premios nacionais, os tres mestres da Escola das Pombas, os tres amigos de corazón, os tres traves desas letras chairegas universalmente galegas. De feito, segundo lle escoitei a Amelia Outeiro e a miña curmá, Alexandra Cabana, era habitual que o Paco chancease co Darío e co Manuel María, dicíndolles: a ver os da chaira que facedes que calquer día invadides Fingoi. E eu pregúntome se non é esa retranca celestiniana no sentido que enunciaba o de la Vega no segredo do humor, un calco da de la Mote cando teoriza sobre os marmolubios. Xa o dixo o Darío cando lle deron ao Paco a navalla da casa Manuel María en Outeiro de Rei. Dixo o Darío, porque o Manuel botou toda a vida construindo a terra xa, que antes de vir el nin sequera é seguro que a houbera, e aumentando as beiras por medio de allas máis ou menos ilegais. Ora zarraba un pouco por Abadín, ora mudaba os marcos un pouco para lo de Fingoi, porque xa dicía outro que sempre a lingua foi compañeira do imperio. E velaí que ata que ti, Paco, lle puxeches remedio á expansión imperialista da terra xa carecía dunha lingua. Esa magnífica lingua que non só inventaches, senón que prestixaches internacionalmente co máis simpático profesor que coñecín na miña vida, ese Ramón Lamote que tanto se parece a ti. Ata a lectura das cousas do Ramón Lamote, a nosa imaginación literaria estaba moi presidida por, entre outros, por este libro que é A historia interminable de Michael Ende, tamén está daqueles anos, xa lle falta media cuberta. E ademais unha versión cinematográfica que viamos no extinto Gran Teatro, maravillosa. Ali estaban todos, estaban Fullur, Atrellu, estaba Bastian e, por suposto, o Home de Pedra. E ademais esta novela asociábamola cunha canción que cantábamos, non? Sei que The Never End Story, the way. Xa ora é inglés inventado, ben o sei. É o que nos tocaba. Pero o caso é que eses andeis da miña habitación do ano 89 e de nenas e nenos como a min estaban presididos tamén por outro tipo de libros. Estaban os Tintíns, os Asteris, estaban os Mortadelos, a colección xuvenil de Alfaguara, Pipi Calzas Largas de Astrid Lindgren, como moito, había, sí, polo medio as Mafaldas traducidas ao galego por Ramón Reimonde, polo pai da miña compañeira Alba, Xoan Ramón Díaz. De feito, eu sempre digo que coñecín a miña compañeira con 7 anos cando lín as letras do seu nome na dedicatoria das primeiras páxinas. Pero o caso foi que das cousas de Ramón Lamote cambiou no todo, non? Digamos que a psicoxeografía que se manifestaba aquí conectaba con nós do xeito que o fan as grandes obras, ca súa calidade de resistencia. Falou antes a Isabel do surrealismo, cun certo surrealismo críptico, pero tamén cunha calidade atraínte no literario que nos permitía, ademais, acceder a outra forma de realidade misteriosa e suxestiva. Esta súa condición de libro porta mergullábanos nunha versión da fantasía e a imaginación que se unía dun xeito íntimo a nós, porque por cada papagaio, que era o guardián das palabras, por cada basilisco do paquete parlante de Gerald Darrell, nós agora tiñamos un entomodelfo, tiñamos os marmolubios, e ademais o reparante falaba o xeito dos animais do Bosque Animado de Venceslao Fernández Flórez ou do Mago de Oz, pero tamén falaba o xeito da formiga coxa de Marilar Aleixandre, ou moitos anos despois falaba tamén
como os animais da balada dos unicornios da nosa querida Ledicia Costas ou da Galiña Azul de Carlos Casares. E todo ese universo pertencíanos, porque tiñamos 9, 10 anos e agora sentíamos que estábamos participando de outra cousa distinta, como lectoras, como lectores. Na nosa lingua, podíamos dicirnos e imaginarnos na nosa lingua. E agora sabíamos, ademais, do chairego, que era unha lingua abondo importante como para que mesmo houvese un catedrático de chairego, que era o Ramón Lamote. A nosa intuición dicíanos, ademais, que esas imaginacións do libro estaban moi cerca de nós, probablemente estivesen na nosa cidade. Ese era un dos xogos tamén e das cousas que nos atraían do libro, non? E, de outra banda, o rechamante que nos resultaban as historias que se contaban aquí, había o engadido e ese magnetismo magnético, valga a redundancia, das ilustracións do Xan Balboa, non? Con esas cabezas tortas, eses ollos abertos que están mirando cara arriba ou entornados, ensamblados uns trazos noutros, que de algún xeito nos axudaban a entrar paradoxalmente nunha historia que non acabábamos a veces de comprender de todo na primeira lectura, pero que nos levaba unha e outra vez a ese universo que se estaba debuxando aquí dentro, que hoxe nos remite ao mellor aos cadros maravillosos nos ollos, sobre todo nos ollos, e nas formas da Tamara de Lempica, non? Digamos que eses elementos que o podían facer refractario atraíannos porque o tempo tamén había fiestras para acceder a ese universo que ia cobrando forma na nosa imaginación. A pretensión de verosimilitude, coa inclusión destes elementos tamén paratextuais ficticios como recortes de xornais e demais, pois eran os ocos para debuxar, onde podíamos as nenas e os nenos completar a historia, pois eran elementos que xogaban ao seu favor, e fan del un libro tamén moderno, no meu parecer, e adiantado ao seu tempo. Así que a primeira vez que coñecín o Paco Martín foi despois de lelo, porque agora sabía que aquel home de aspecto distraído que víamos de cando en vez pasar polo recreo ou entrando na sala de mestres, era consciente, coñecía perfectamente todo iso que estábamos nos lendo aquí, que se manifestaba aquí neste libro. Cando Lamote inventa o entomodelfo e a filla do rexedor comeza a falarlle dun, con total entusiasmo, é difícil non ver aí tamén a pegada de Cunqueiro. Nos outros feirantes, nese conto que se chama Home que inventou o seu pasado, onde o protagonista lee a nova no xornal dun crime en Oviedo e acaba resolvendo mentalmente o crime, imaginándolle un pasado, o asesino e a víctima, descubrindo que esta non só era un abogado, senón que ademais guardaba un tesouro dos mouros, non? E tamén se pode ver o millor esa mesma pegada no propio reparante, ese extraño animal, ese ser imaginario tan real que aparece, que é difícil non conectalo co murigante ou co tordabisco dos seres imaginarios de Cunqueiro. En definitiva, que dende que lemos a parte final da Carreira das Nubes, nunca volvemos mirar de xeito similar ou de xeito igual a realidade. Aprendemos a desconfiar dela, que é o mismo que mirar a realidade dun xeito distinto. Andábamos polas mesmas rúas que aquela persoa que escribira que alguén se podía dedicar a debuxar soños e moito máis. O máis posible é que aquel home que decían que era escritor non existise e fose en realidade un verdadeiro catedrático de chairego chamado Ramón Lamote. Estaba no noso mesmo barrio, na Piringalla, barrio obreiro, clase traballadora. Tardamos en saber, pola nosa infancia maiormente feliz, que alguén puidese considerar aquel lugar dos nosos soños, das nosas imaginacións, como un barrio marxinal. Por non sabíamos o que significaba a palabra marxinal. Preguntoulle unha vez o profesor de literatura española xa no instituto, anos despois, o Mario, díxolle, dígame usted unha frase con la palabra marginal, e quedou pensando, e dali a un pouco dixo, marginal vivía onde al lado mía, en Albeiros. Sí. Así que sí, agora Talleres Miki convivía no noso Maxín coa biblioteca da muller do rexedor de Lamote. Na librería Mariló, que estaba aló preto da escola, xa non só pensábamos en roubar chilindradas
ou Maquiniñas de auga na librería celta, aquelo que estaba nos andéis comezaba a ter un significado moi distinto para nós. Xa non era o lugar no que un día chorei por morder a bola de pan que miña nai mercara na panadería de San Froilán. Estaba todo no noso mesmo barrio, ali mesmo. Comezaban a estar plenos de significado eses libros, porque o libro do Paco, e creo que este é o valor para min fundamental, contiña a forza da promesa. Ou seja, era así, porque se iso fora posible neste libro e na nosa lingua, entón comprendimos claramente como nenas e nenos cabais de 10 ou 11 anos ou 9 que podía ser posible na nosa lingua centos de veces máis, 1000 veces máis. 1000 veces máis. Entón, o libro tamén como, ou das cousas de Ramón Lamote, como obxecto afectante. É dicir, un libro que move os afectos, que nos transporta, que nos move, que nos conmove e que nos leva a outros lugares maravillosos e insospeitados, como estar hoxe aquí nesta homenaxe. O mellor estábamos comezando a estar nesta homenaxe o día que lemos este libro hai xa unha chea de anos. É certo que aquel noso barrio foi perdendo en corredoiras e silveiras e gañando en asfaltos e sumidoiros, e tamén gañou en tubos. Tamén gañou en tubos. É unha parte do tubo de Lamote, non podo evitar pensar nos contos por teléfono do Gianni Rodari, con ese tisne que ten tamén o libro do Paco Martín, de imaxinismo urbano ou urbanismo máxico do italiano, que en todo caso é tamén como Lamote unha literatura de clase, é a clase subalterna, a realidade e a materia da xente do común, a anónima, transformada para a alquimia literaria do Paco, nun fermoso exercicio de imaginación e fantasía. Vou rematando. O dúo dinámico dos Yankees, que son os Bee Gees, bueno, non sei, os Mini e Mero dos Yankees, esos serían os ZZ Top, isto da igual. Falaban da idea de refuxio, cantaban en I am a rock, son unha pedra, cantaban I have my books and my poetry to protect me. I'm a rock, I'm a rock. Bueno, estamos outra vez no inglés inventado, non? Teño os meus libros e a miña poesía para protexerme, son unha roca. A nosa lingua e a nosa literatura protéxennos e son un refuxo. Das cousas de Ramón Lamote foi un refuxo que tivemos o grande, foi o noso primeiro premio nacional e constituiu un fito histórico, por suposto, para a Lix, pero eu creo que axudou a varias xeracións de lectores a procurarnos iso mesmo, un refuxo, que é o que se lle pide, eu creo, a un bo libro. Un lugar onde medrarmos por dentro e vencer as tristezas, as imposibilidades e as amarguras que acompañan a nosa experiencia do mundo. Sobre todo, a posibilidade de explicármonos e imaginármonos na nosa lingua, prestixándoa, a poñer en cuestión o inmediato da realidade e a completar a nosa interpretación da mesma a través do concurso de outras ópticas, outras perspectivas. Pero, sobre todo, eu creo que o libro do Paco namorounos dunha cuestión fundamental das persoas, que eu creo que é a máis importante xunto coa de amar, que é a de ler. E, ademais, que é un dereito fundamental que temos as persoas e que temos que animar a todas as novas xeracións a conquerilo, a conquistalo, que é o dereito á lectura, o dereito a ser feliz a través dos libros e do acto de ler. Tal vez a chave máis efectiva contra a violencia e a barbarie, xunto coa educación, tal vez a única chave que pode evitar no futuro xenocidios noxentos e desgraciados como os que estamos a presenciar nestes días, como de Palestina. Porque diante dos libros, o que somos reprégase e retrocede para logo avanzar, pero avanza dun xeito máis consciente, avanzamos dun xeito máis amable e máis empático cara á realidade, cara ás persoas que nos rodean. Ese é o valor, creo eu, de libros, dos vos libros como do Paco. Dixo Pessoa que nunca chegamos aos outros senón outrándonos. Ese é o verdadeiro valor deste libro. Pois as escritoras e os escritores,
como as toupas esgazamos a terra, letra a letra para ascender cara a un ceo sepultado. Exordio, narratio, argumentatio e chegamos á peroratio. Remato xa. Señor Lamote, sentímonos infinitamente agradecidas e agradecidos de que vostede tivese a ben argallar un escritor chamado Paco Martín. Lembramos de novo, aquí o Paco Martín e non o Lamote, aquí o Paco, un conto de Rodari que o camiño que levaba a ningunha parte, no que no final explícasenos con dozura que hai camiños que só se abren para o primeiro que se atreve a cruzar por eles. Antes falamos de portas de entrada na literatura infantil e juvenil e agora é o momento de sair. O señor Lamote lee no comezo do libro, case, lee un cartel dunha porta que pon negociado de visitas o encargado de axustar as visitas ao señor rexedor. Entón, cando abre o Lamote, hai outras dúas portas e unha pon de vagar e a outra pon de contado. Abre a de contado e leva onde a unha muller que lle di moi bien, dalle unhos impresos e dille son 96 pesetas. Botalle un latinorio, entón Lamote diríxese a outra porta, a de vagar, despecha e comproba que ia parar directamente á rúa. El xa o supuña. Moitas grazas, parabéns ao Paco Martín, parabéns ao Ramón Lamote, longa vida aos dous, boa tarde, moitas grazas.